Hola, xente de ciencia. Hola. Neste vídeo falaremos vos dunha longa historia. Unha historia que comenzou hai moito tempo, hai uns 5.000 millóns de anos. Esta é a historia do noso sistema solar. Sí, Adela, sí, a historia do noso sistema solar é unha historia chea de acontecimentos e cambios casuais que ás veces foron profundos e catastróficos, mentres que outras transcorreron lenta e inexorablemente. Que os parece? ¿Imos a lo? Imos. Pues veña, vamos. Na actualidade, pénsase que a orixe do noso sistema solar data de hai uns 5.000 millóns de anos e que se formou a partir dunha nebulosa situada nun dos brazos da nosa galaxia, a Vía Láctea. Esta nebulosa, formada por unha gran nube de po cósmico e gases, ao principio xiraba lentamente, pero a medida que se contraía polo aumento da gravidade e que se quentaba polos choques que se producían entre as partículas, comezou a xirar máis rápido. Deste xeito, formou un gran disco aplanado coa maior parte da súa materia condensada no centro. Con tempo, esta materia central transformouse no noso astro, o Sol. Ao redor desta nova estrela permaneceron xirando o resto dos materiais do disco inicial e, devagar, foronse agrupando nos chamados planetesimais, que a medida que chocaban e se fusionaban entre sí formaron corpos cada vez de maior tamaño. Hai uns 4.500 millóns de anos, algúns destes corpos, que eran máis grandes que o resto, xa ocupaban órbitas alrededor do Sol. Así, formáronse os planetas, e a este mecanismo de formación chamaselle acreción. Comeza agora sí a historia do noso planeta Terra. O precámbrico ocupa case o 90% da historia da Terra. É tan grande que xa se pensa nel como un supereón, que engloba ademais tres eóns: o ádico, o arcaico e o proterozoico, xusto por esta orde que vos dixen, vale? O eón ádico corresponde aos primeiros 500 millóns de anos da historia da Terra. É moi pouco coñecido, pois as pegadas que quedan deste tempo limítanse a algúns cristais de circón atopados en Australia de máis de 4 millóns de anos de antiguidade. Durante os primeiros 100 millóns de anos, foron frecuentes os impactos dos planetesimais coa Terra, atraídos pola súa crecente forza gravitatoria. Se é correcta a teoría máis aceptada sobre a orixe da Lúa, esta formouse por un impacto acontecido entre a Terra e un planetesimal moi grande. Tras a colisión, xerouse unha gran nube de materiais que máis adiante se concentraron da Terra para orixinar quen? A Lúa, exactamente, xa o sabías. A pista para coñecer canto durou o bombardeo dos impactos de planetesimais sobre a Terra, de acordo, atopámola na superficie da nosa Lúa. Nela hai moitos cráteres de impacto, que son os buratos que vedes na Lúa chea, que teñen máis de 3.900 millóns de anos, pero a partir deste tempo diminúe drásticamente a súa frecuencia. Nese intre, os impactos continuos destes planetesimais sobre a Terra fan que estea case totalmente fundida. Isto permitiu unha diferenciación en capas de maneira que o ferro e os elementos pesados se desprazaron cara ao interior, mentres que os gases saíron ao exterior. Comeza así a fase de desgasificación do planeta e fórmase unha atmosfera primitiva de orixe volcánica, chea de grandes cantidades de CO2, vapor de auga e proporcións menores de outros gases. Sí, sí, e outro dos feitos máis relevantes deste tempo é a orixe do campo magnético terrestre. Sí, esa mesma que fai que funcionen os vosos compases. A súa aparición protexeu a recente atmosfera volcánica de ser barrida polo vento solar. A partir deste intre, todo se volve máis tranquilo,
o campo magnético protexe a atmósfera, e esta ampara a superficie terrestre do impacto cada vez menos frecuente dos meteoritos. A Terra vai arrefriando e fórmase unha costra delgada e sólida, formada polo magma solidificado que formará a futura covia. Este arrefriamento da covia permite que se condense o vapor de auga emitido durante a desgasificación e que xurdan grandes cantidades de auga que inundarán a superficie terrestre. Neste punto, só emerxen algunhas sillas volcánicas por riba dun imenso océano. O Eón Arcaico comeza aproximadamente hai uns 4.000 millóns de anos. A Terra xa ten unha estrutura interna formada por codia, manto e núcleo similar ao que coñecemos actualmente. O exceso de calor fai pensar nunha gran actividade tectónica que orixinaría a aparición dun gran número de novas e pequenas placas tectónicas. Hai uns 3.800 millóns de anos xorde a vida. Probablemente, os primeiros seres vivos serían bacterias anaerobias, é dicir, aquelas que viven nun medio sen oxíxeno, quizáis similares a certos microorganismos actuais que viven arredor das fontes hidrotermais submarinas. Despois apareceron organismos fotosintéticos como as cianobacterias, formadoras dos estromatolitos. Estas estruturas son moi interesantes e se queredes saber máis, deixamos vos un link na descripción do vídeo. O eón proterozoico comeza hai 2.500 millóns de anos. A actividade fotosintética das cianobacterias que leva millóns de anos producindo oxíxeno provoca a oxidación do ferro disolto na auga dos océanos. Isto provoca a súa precipitación e a formación de enormes depósitos de óxido de ferro nos fondos submarinos. Cando o oxíxeno satura os océanos, difúndense cara á atmosfera, que tamén se volve oxixenada e oxidante. Hai 1.100 millóns de anos aparecen os primeiros seres vivos pluricelulares, semellantes a vermes que viven soterrados nos sedimentos mariños. Todas as placas litosféricas agora están unidas e forman o supercontinente coñecido como Rodinia. Sí, e unha vez aparecido Rodinia, hai 800 millóns de anos, os continentes formados a partir da fragmentación deste continente que falou Adela, Rodinia, seguen a separarse lentamente. O planeta sofre varios episodios de glaciación generalizada. Na denominada glaciación bola de neve, máis do 90% da superficie terrestre queda cuberta polo xeo, e nos mares chegou a conxelarse a auga ata un quilómetro de profundidade. Isto provocou a primeira gran extinción masiva de especies da que se ten constancia. Hai 600 millóns de anos, é probable que os fragmentos de Rodinia estivesen xuntos formando o supercontinente Pangnotia. Pero cando comeza o seguinte eón, Pangnotia xa estará fragmentado de novo. Bueno, futuros xeólogos, aquí rematamos o repaso do precámbrico. Estade moi atentos ao seguinte vídeo no que vos falaremos da era primaria, pero xa no eón fanerozoico. Exactamente, espero que disfrutaran este tempo con nós. E lembrade que, como di Stephen Jay Gould, a maioría das historias erróneas son as que pensamos que mellor coñecemos. E, polo tanto, sabes que pasa? Nunca as examinamos ou cuestionamos. Aí queda iso. Ata logo. Ata pronto. Vémonos na seguinte.